do apóstol Xove, San Xoán Evangelista. É tanto o agarimo, a admiración que lle profesan a San Xoán Evangelista que eles mesmos xa, desde pequeniños, xa teñen esa gran idea, ese gran proxecto de ser máis tarde portadores do paso del, e pagan para eso. Realmente son de admirar. É un paso que os dignifica a el mesmos e ao mesmo tempo a nós que somos contempladores desta devoción dos xoves de Ferrol, inspíranos sentimentos de admiración profunda ata sentirnos tamén dentro de nós mesmos xoves como ele. Quixéramos tamén nós levar sobre os nosos sombreiros o mesmo San Xoán e participar do espírito deste apóstol xove, deste apóstol que nesta Semana Santa, a primeira que hubo na humanidade, a primeira de Xesús, foi o que herdou no corazón de Cristo morto na cruz, precisamente o ser fillo de a nai de Xesús, cando dixe aquela palabra que imos de recordar máis tarde: muller, aí tes o teu fillo. El sinteuse fillo de nosa nai, a Virxe María, filla, a nai propia de Xesús. Estos rapaces, estos xoves de Ferrol, viven esta escena evangélica, vivan con esta emoción tan grande que desde pequeniños, como xa temos dito, xeran xa ser portadores do trono, do paso de San Xoán. E hoxe realmente poden conseguir nesta procesión do ano 1999 que se realiza nesta cidade departamental de Ferrol. Estamos a ver agora a cofradía de Nosa Señora da Soidade. Estamos a ver tamén unhas imaxes increíbles de nenos de pouco máis de 4 ou 5 anos que comezan xa a tan temprana idade a participar de xeito, ademais, propiamente que lle sai de dentro, vamos por decirlo de alguma forma, nesta Semana Santa. Eu ten a experiencia de comprobar nos seus propios fillos. As ganas de participar nestas procesións saen de dentro, saen de un mesmo, unha cousa tremendamente subxetiva que os impulsa a participar, como fan todos este cofrades. Esta mañá decíanos que máis de 1.500 participaron na procesión do Santo Encontro que a Televisión de Galicia lles ofreceu en directo desde as 12 do mediodía. Así pois, prácticamente toda a cidade de Ferrol participa nestas procesións, uns nas bandas de música, outros como capuchóns ou confrades, outros portando os tronos, e os máis que fan o traballo anónimo iluminando, decorando, preparando os tronos durante todo o ano para que nestes 7 días a cidade de Ferrol se vexa representada non só a través da Televisión de Galicia, sino de todos os medios de comunicación a nivel nacional e mesmo mundial. A tarde presentábase desapacible, unha tarde de frío, de vento, afortunadamente non chove, pero as rúas de Ferrol están ateigadas de xente. Ferrol transfórmase durante a Semana Santa, faise unha cidade diferente. Todo aquel que viveu por unha ou outra razón unha temporada da súa vida nesta cidade volve en Semana Santa. Aí temos de novo a imaxe de San Xoán Evangelista, unha talla de autor anónimo datada no século XVII, de madeira de halla policromada, restaurada nos anos 40 por imaxineiros de Santiago. O manto deste San Xoán foi bordado polas nais adoratrices de Ferrol en terciopelo vermello e leva o escudo de San Xoán, que é unha águila dourada aureolada sobre unha cruz de Malta, e a teñen vostedes, verde, e co Evangelio nas súas garras. O trono sobre o que vai esta imaxe foi efectuado polo industrial ferrolano Cándido Hermida no ano 1988. Destacan as tallas de anxos nas súas esquinas e o escudo da cidade de Ferrol no centro. O adorno floral está composto por 900 gladiolos blancos efectuados por Flores Toxo de Ferrol. E como anécdota, decirlles que o peso do trono é de 1.350 kilos e que está portado por 42 mozos conducidos
conducidos polo maiordomo do trono Alberto Rodríguez. E algún deles van descalzos, outros coa cara coberta, prácticamente todos, de onde podemos decir que a súa forma de participar nesta Semana Santa é todavía máis impresionante. Non só teñen que cargar este peso, non só teñen que leválo polas rúas de Ferrol, non só o tempo que dura a nosa transmisión, senón todo o proceso da procesión, valga a redundancia, senón que encima teñen que pagar por isto, fano de xeito anónimo e moitos deles descalzos. É un acto que, sen dúbida, ten unha importancia moi relevante. E pola mañá si víamos a participación de San Xoán Evangelista Padre no Santo Encontro. Cal foi a súa participación no momento do enterro de Xesús? A participación de San Xoán Evangelista na morte e crucifixión de Xesús, que logo no Santo Enterro, unha operación de facer compañía á nai de Xesús, porque el foi discípulo fiel, non tuvo medo, dou a cara por Xesús e chegou arriba de todo do Calvario. E ali el pudo oír dos labios xa agónicos, moribundos de Xesús, un das cláusulas testamentarias das últimas palabras de Xesús na cruz. Estas palabras referidas a él foron precisamente estas: muller, aí tes ao teu fillo. E dicís a nai de Xesús. Esta outra: fillo, aí tes a tua nai. E desde aquela hora, di o sagrado texto do Evangelio, recibeuna Xoán consigo. Quedou San Xoán como fillo adoptivo da Virxe Santísima, representándonos a todos nós. Desde esta hora do Calvario, nos unidos a San Xoán podemos decir: Xesús entregounos a nós na túa persoa, a Xoán, para que fora noso irmán, para que fósemos nós fillos da Virxe Santísima, e desde este instante todos puderamos con dereito chamarle a Nosa Señora nai nosa, naiciña nosa. De maneira que non somente acompañou San Xoán a Virxe Santísima neste intre, senón que despois do descendemento da cruz acompañouna a súa casa. Foi o consolo dela nesta noite de soedade, a soedade máis grande que tuvo a Nai Santísima, dar sin fillo morto, fillo xa enterrado. É, por tanto, unha lección moi grande a que nos dá San Xoán Evangelista neste Venres Santo, acompañando a Nosa Señora, a Virxe Santísima, e logo sendo consolo dela aquí na terra. Outros discípulos de Xesús escaparon cheos de medo. Un deles, xa o sabemos, Xudas Iscariote, traicionou vendendo por 30 moedas. San Xoán realmente é para nós un modelo de discípulo predilecto de Xesús, home fiel, home entregado, non somente a Xesús, ata a morte, senón tamén agora a nai de Xesús, nai nosa. Realmente, a figura de San Xoán Bautista, evangelista para todos nós, é unha figura de consolo, é unha figura de esperanza, é unha figura eleccionadora que nos pode decir que nos na vida temos para toda muller que se pareza a Virxe Santísima, que padezca a soedade, que parezca a morte dos fillos, ser consolo para elas, como San Xoán Evangelista o foi nesta tarde santa do Venres Santo, na tarde do Calvario, compañía consoladora para nosa nai Virxe Santísima, nai de todos os dores, sobre todo deste fortísimo dor de ver morrer diante dela e logo ter morto nos seus brazos, no seu colo, no seu regazo, o seu propio fillo. Realmente escena patética, conmovedora, que nos debe chegar ao fondo do corazón, ao fondo da nosa alma. Que dor tan grande, o dor da Virxe Santísima, ver morrer ao fillo, para quedar sola no mundo. Impresionantes tamén estas imaxes que estamos a ver dos portadores do Santo Enterro, unha imaxe fermosa, paso do Santísimo Cristo xacente, unha imaxe dun realismo que realmente impresiona os que o estamos a ver aquí en directo en Ferrol, rodeado dos cabaleiros do Santo Sepulcro de Xerusalén, que levan estas cruces que, por certo, vamos a decir aos nosos telespectadores que o Padre Isorna leva na súa solapa
a mesma cruz, a cruz de Xerusalén. Que efectivamente leva moita honra e moito gusto, porque nós os franciscanos de Galicia, e tamén os franciscanos de Chipiona, que son fillos desta provincia de Santiago de Compostela, estamos obrigados por profesión a pasar, cando mando nosos superiores, a incrementar os misioneiros de Terra Santa e tamén de Marrocos. De maneira que esa cruz que vemos aquí, a cruz de Terra Santa, levámola impresa non só no corazón, senón no hábito. No hábito e no amor, sobre todo, a estes santos lugares. Por certo, perdone, padre, en primeiro plano, esa cruz con 4 cruces, cada unha nun dos seus cuadrantes. Sí. Pois tamén aquí levan os cabaleiros do Santo Sepulcro, nos seus hábitos. E nós, como acabamos de dicir, tamén no noso hábito levamos impresa. E levamos sobre todo no fondo do noso corazón, que é o máis importante. Efectivamente, eso é o máis importante. Non as señales internas, sino o que se leva dentro. Exactamente. Esa é a cruz que leva o sudario, montada por un cofrade rodeado de nenos e nenas. Algún pode ter pouco máis de 3 ou 4 anos. Iso é realmente o bonito destas procesións, que se van transmitindo de pais a fillos, ademais dun xeito armonioso, sen necesidade de ningún tipo de orden nin de mandato. A cousa vai é como unha herdanza, efectivamente, como unha herdanza. Ao contemplar este escudo de Terra Santa podemos tamén lembrar neste intre a colecta pontificia que o Santo Padre manda facer en todas as iglesias do mundo en favor das iglesias de Terra Santa, dos santos lugares. Estamos seguros que hoxe en todo o mundo, non digamos en España, non digamos en Galicia, e concretamente aquí en Ferrol, hoxe nas iglesias fais esta colecta universal pontificia en favor dos lugares de Xerusalén, de todos os santos lugares, non solamente de Xerusalén, senón de Belén, de Nazaret, de Aincaren, de todos os lugares onde se encontra o paso do noso Señor Xesucristo durante a vida del. Hai un gran contraste entre esta procesión que lles estamos a transmitir agora perdón, e a que tivemos a ocasión de presenciar pola mañá. Pola mañá, a medida que iban chegando os pasos a esta praza de armas de Ferrol, a xente prorrumpía en aplausos intensísimos dedicados aos portadores dos pesados tronos. Pero esta tarde a cousa cambia. Ao ver pasar o corpo de Cristo xacente, a xente recíbeo con respeto, con silencio. É unha cousa totalmente diferente. A cara de alegría, de ledicia que se vía pola mañá, ao paso das diferentes imaxes a esta que se ve agora con estes cabaleiros que levan, fíxense vostedes, a coroa, outro leva os clavos, os que se clavou na cruz, aí leva o Jesús Nazarenus Residor. Eso é, o padre Isorna pode me corrixir o latín perfectamente. E a esquerda os clavos cos que Noso Señor foi pendurado da cruz. Son os 3 símbolos da crucifixión. Entón hai unha sensación de respeto alrededor deste paso diferente a que se podía ver pola mañá. Aquí temos membros da corporación municipal presididos polo señor alcalde, a concelleira de Cultura, outras autoridades civis e militares. Vemos a un cabaleiro do Santo Sepulcro e ademais infanzón de Illescas que destaca no centro, o doctor Carlos de Aracil e outras autoridades militares que van precedendo a marcha da banda do cuartel de infantería de Marina de Ferrol. Vais de caixas que van marcando este paso rexio e estricto dos portadores do Cristo xacente. E precisamente a imaxe, digamos, principal desta procesión do Santo Enterro. E a que preside. Tes moita razón, querido Maceda, en afirmar esa actitude que o povo de Ferrol, ante a presencia do Cristo xente, mostra neste acto da procesión do Santo Enterro, de respeto, de veneración, de silencio, porque realmente o corpo dun difunto sempre infunde respeto. É máis cande o corpo de Xesús, noso Señor, noso Redentor. Na presencia dun morto, todos estamos conmovidos, todos estamos tristes, todos estamos apenados. E máis nun caso como este, cando se trata da morte de noso Señor Xesucristo e da maneira como morreu na cruz. Realmente,
O pobo de Ferrol ten unha sensibilidade religiosa como acaba de manifestar este acto, como está manifestando, con devoción profunda, con respeto, con silencio. Agora non aplaude, non bate palmas. O que está batendo son os latexos do corazón con tristura, con pena, compartindo a dor con Xesús, compartendo este sentimento de pena e de aflicción coa súa nai, a Virxen Santísima dos Dores, compartindo tamén a pena con San Xoán, evangelista, compartindo a pena entre todos nós, porque Xesús é patrimonio da humanidade, é de todos nós. Hoxe por el choramos todos, porque realmente a morte de un Deus sempre debe acrecentar en nós eses sentimentos de pena e de tristura. Como pudo chegar a ser este feito de que el tuera que morrer sendo como era santo entre os santos, xusto, cheo de bondade, cheo de amor, pasou pola terra facendo ben, repartindo ben, e pagámoslle os homes desta maneira. Que malos somos os homes, que cegos frente á bondade, frente ao amor. Hoxe nós pedimosle perdón ao Señor por os nosos pecados e por os pecados do mundo inteiro, porque somos pecadores, o mundo está a sufrir e a padecer. Non nos amamos, por eso temos que sufrir. Pola falta de amor de uns a outros e falta de amor a Xesús, Xesús morreu por nós, por aqueles que pecamos contra o amor. Impresionante o silencio que arroupa esta procesión. Escoitamos de fondo o son da marcha fúnebre. E a xente, increíble como vive estas procesións, por ese contraste que falábamos, da alegría, da ledicia pola mañá, ao ver como os mozos e as mozas de Ferrol transportaban os pesadísimos pasos, os tronos, as imaxes, o silencio con que están acollendo este paso de Xesús morto, escoltado pola Garda Civil e polas autoridades civis e militares da cidade. Realmente é un silencio feito oración, feito plegaria, feito respeto, feito adoración. Silencio sagrado, silencio que nos fai penetrar, entrar dentro do noso corazón e realizar dentro do noso propio corazón un encontro con Xesús xacente, un encontro con súa nai, un encontro con Xoán evangelista. Estes grandes personaxes que son precisamente os que protagonizan esta sagrada procesión do Santo Enterro de Noso Señor Xesucristo. Acabamos de contemplar, como decía antes Maceda, este simbolismo de ir das 4 letras I-N-R-S, Iesus Nazarenus, Rex Iodorum, que mandou poñer Pilatos sobre a cruz. Entre linguas, como decía outro texto do Evangelio, lingua hebrea, lingua latina, que era a lingua do imperio, e a lingua do povo. A música é un linguaxe universal. A música tamén sabe chorar. A música tamén sabe doerse. E condoerse. É unha expresión do corazón humano. Unha das expresións máis hermosas que Deus lle concedeu ao home e á muller. Poder expresar os fondos sentimentos de pena e tristura e de aflicción por medio do canto e da música. É un xeito de chorar. É un xeito de tristura, é un xeito de sentir pena, de dicilo ao modo, ao estilo dos anxos.
Vemos agora o tercio da Virxe das Dores, que é o terceiro trono, a terceira imaxe que participa nesta procesión xunto co Cristo xacente e con San Xoán Evangelista. Imaxe que tamén víamos desfilar esta mañá na procesión do Santo Encontro, que provocou a maioría dos aplausos porque ten unha especial devoción aquí na cidade de Ferrol. Ver mesmo a cara de asombro que poñen os meniños que están entre o público, faciana de decir que cousa máis impresionante isto que estamos a ver pasar por diante de nós. E os máis pequeniños que tamén participan, como non, nesta procesión do Santo Enterro. É un xeito fermosísimo de compartir ca cidade e coa Iglesia. A dor desta tarde de Viernes Santo, así de pequeninos. Eles, os neniños, a súa maneira, saben expresar tamén a Deus e a Nosa Señora estes sentimentos de pena e dor por ter morto o noso Señor Xesucristo. Que fermoso é o corazón dos nenos, as vaguas dos nenos, os sentimentos do corazón dos nenos. Que fermosura na terra. Deus mira con ledicia desde o ceo para estas criaturas que son realmente aquí na terra entre nós, os xanxios humanos entre nós. Gracias, Señor, polos nenos que nos das. Seguen abrindo paso os símbolos da crucifixión, os clavos, a cruz de espiñas, e vemos de novo, fíxense vostedes a cantidade de ofrendas que leva no seu peito a Dolorosa. Son regalos feitos por fieis que alcadaron alguna gracia pola súa intercesión e que, por suposto, que dixeron que querían deixar patente sobre esta imaxe o seu agradecemento polos ben recibidos. Son unha das expresións máis fervosas da piedade cristiana. Señora, os nosos bens, as nosas xoias, para ti, sempre, pero neste momento máis que nunca. É unha maneira de consolar, en tanto así se pode, a Nosa Señora. Os humanos non sabemos facer outras cousas, pero Deus mira no fondo dos nosos corazóns, e sempre que ven eles unha expresión de ofrenda a Él, a súa nai, Deus sempre nos agradece ese don da nosa alma e do noso corazón. Darse é un xeito de amar, sexa o que sexa. Saímos de nós, fora de nós, para darnos a Deus noso Señor, na expresión que nos diga o noso corazón. Sempre unha maneira de amar. Fíxense vostedes que maravilla de adorno floral e de manto leva a Virxe das Dores. O manto está bordado polas nais adoratrices de Madrid, leva na súa parte central o escudo de Ferrol, e a coroa que porta a Virxe é unha magnífica obra de orfebrería punzonada de Córdoba que está catalogada entre as millores obras da orfebrería de toda España. O trono é obra do ferrolán Cándido Hermida. E antes tivemos ocasión de ver que no centro do mesmo destaca o escudo de Ferrol e as grandes águias que levan as súas esquinas dianteiras. Como dato mundano, digamos, advertirles que ese trono que estábamos a ver pesa 3.000 kilos. Está levado por 94 mozos de Ferrol. Vexan vostedes, a pesar do desapacible da tarde, afortunadamente non chove, centos, milleiros, digamos, de persoas están a atrigar
o paso desta procesión non só pola Praza de Armas onde nos encontramos, senón por todas as rúas da cidade polas que vai discurrir esta procesión. Sale da Igrexa Catedral de San Xulián, pasa pola Rúa da Igrexa, Rúa Sánchez Barcaiztegui, Rúa Madalena, Rubalcaba, Real, San Diego, Madalena de novo Sánchez Barcaiztegui, de novo Rúa da Igrexa e remata na Concatedral de San Xulián. Os pasos son os de San Xoán Evangelista, os do Santísimo Cristo Xacente do Santo Enterro e da Santísima Virxe das Dores, e os tercios que os acompañan, os de Nosa Señora da Soidade, San Xoán Evangelista, Nosa Señora das Angustias, Confraría do Santo Enterro, Cristo da Misericordia e Virxe das Dores, ademais das pertinentes bandas de música situadas estratéxicamente de treito en treito, de forma que os seus timbais, os seus bombos, as súas caixas van marcando os pasos estrictos, ríxidos e correctos para que as procesións vayan discorrendo ao ritmo natural e habitual e marcial nestas marchas. É todo un conxunto que este ano por primeira vez está dirixido por unha muller. A coordinadora das cofradías de Ferrol é María del Carmen Arcos, coñecida por todo o mundo como Meca Arcos, que fixo un extraordinario traballo porque este ano as procesións teñen unha especial brillantez. A xente está especialmente satisfeita polo desenvolvimento destes actos que se veñen celebrando desde o Domingo de Ramos e que rematan mañá sábado. Este momento no que a Dolorosa está doblando a esquina e entrando na Praza de Armas, onde se dá unha maior concentración de público porque, como ven sendo habitual nestes últimos anos, o Concello habilita dúas gradas nesta praza céntrica, nesta praza do Concello, para que o público se poida colocar e ver ben de preto, e o teñen vostedes á esquerda das súas pantallas, o paso destas procesións. Neste preciso instante, a imaxe da Dolorosa está pasando por diante do noso posto de comentarista, padre, e case máis fermosa vendo a natural que vendo a por televisión. Efectivamente, porque estou contemplando milleiros aí de rosas que levo aos seus pés Nosa Señora dos Dores. Expresión, esas rosas dos corazóns ferroláns, abertos en devoción e amor hacia Nosa Señora dos Dores. Fermosísimo paso, fermosísimo. Si ben o Padre Isoma lles está a contar o máis profundo sentimento cristián desta procesión, a mí vamos a permitir que continue cos datos, digamos así, máis terrenais. Tal vez observen vostedes unha maior calidade na imaxe, nas cores, no contraste desta transmisión. É que este ano estamos utilizando por primeira vez en Ferrol a nosa unidade móvil digital da Televisión de Galicia, unha unidade móvil con 6 cámaras que nos permite facer unha calidade de imaxe como esta que están a ver vostedes, e que é un orgullo para todos nós, e que, por certo, nos fixo cambiar a nosa posición habitual de comentaristas, porque ao tratarse dun camión, dun tráiler moi grande, non se puido situar ao pé do Concello como habitualmente, houbo que aparcalo nun dos lados deste Concello de Ferrol. Tanto o Padre Isorna como eu estamos dentro do Concello, vendo a procesión a través dunha ventá e contándolles a todos vostedes con verdadeiro entusiasmo o que está a pasar aquí en Ferrol, porque realmente todos os anos son diferentes. Vexan vostedes que maravilla a Virxe das Dores transportada por 94 mozos, ese espectacular trono, ese espectacular paso, marcado ademais pola banda de música que lle dá un especial sentimento. Esta mañá comentábanos unha compañeira doutra cadea de televisión coa que tivemos o placer de falar despois da transmisión. Decía, eu non son creente, pero estas cousas é que poñen un nó na garganta, é verdade. Pois para esa persoa hoxe pedimos o don da fe, e que el tamén o pida, porque é un regalo de Deus.
Eu sinto pena por aqueles que non son crentes. Senta le dice enorme de ser crente, e quixera que todos foran crentes, porque o don da fe é un don de felicidade nesta terra, e xa non digamos no mundo de Alá, no mundo do alén. Para esa persoa pedimos o don da fe, e para todas aquelas que non teñen fe, que Dios le concede esa gracia. Hoxe, Venres Santo, que Dios lo tenga. Vostedes unha imaxe xeral do que é o remate xa da procesión. Unha vez que vai pasando a banda de música detrás do trono da Dolorosa, a xente comeza a abandonar os postos nos que estuveron ubicados para presenciar o paso da procesión. Algúns trasladaránse a outras calles porque a procesión continúa. Pódese visualizar desde outros puntos a banda de granadeiros pechando esta procesión marcialmente, e a xente que se comeza a unir a este grupo para continuar o percorrido ata finalizar na concatedral de San Xulián. Aquí se pode ver a cantidade de xente que vai acompañando esta procesión. Este é un plano desde outro ángulo da Praza de Armas, onde podemos contemplar de novo os símbolos da crucifixión e un novo plano da Virxe das Dores que abandona xa esta estrada principal diante do concello. Teñen vostedes unha vista da procesión que marcha pola Rúa Real arriba. É unha fermosa composición entre estas flores de primavera que están a nacer nos árbores desta praza, e a Virxe que marcha precedendo a banda de granadeiros e a un grupo de xente que opta por sumarse á procesión para seguir ata a concatedral de San Xulián. Porque de feito, a rematar esta procesión no interior desta igrexa realízase o acto de oración de vísperas ao Santísimo Cristo xacente e á Santísima Virxe das Dores. A Santa Urna, na que é portado polos seus confrades o Santísimo Cristo xacente, espléndida obra de arte do finais do século XIX en estilo neobarroco, foi, digamos, a protagonista desta procesión do Santo Enterro, e para os que queiran animarse, decirlles que ás 9 da noite temos en Ferrol a procesión da Soidade, que ás 10 a confraría da Nosa Señora das Angustias protagoniza un Vía Crucis, que ás 11 as confrarías de Dores son as artífices da procesión dos Caladiños, unha das máis impresionantes das que teñen lugar en Ferrol, porque o seu nome ven precisamente do silencio con que todo o mundo acude a esta procesión. E así, señoras e señores, lembrándolles os actos que aínda van ter lugar hoxe venres en Ferrol, agradecémoslles a todos vostedes a súa atención e desexámoslles moi boas tardes. Isto foi todo desde Ferrol.